¡Ya!
Doutaremos no universo das emocións a través de poderosos e enerxéticos aturuxos. Segunda parada deste tren de fantasía. Uns reloxos de plumas. Estes reloxes despertadores lévanos que parar demasiado tempo. Sí, ninguén os quere mercar. Como os van a mercar se non saben contar? Nunca han estado nin hora. Certo, xa os intentamos amañar varias veces, pero nada. Marca o compás dos segundos cun P. Sí. Estades preparados? A ver se agora sale ben. Estades preparados e preparadas? Sí! Listos e listas? Tamén! Pois veña! A ver, mellor contamos dende 0 ata 60. A ver se sai. 7, 15, 23. Ti non sabes, é así. 4, 8, 48. Non, é desta maneira. Non tedes nin idea. 51, 17, 3... Estano facendo ben? Non. Non. Que va? Como se conta de 0 a 60 ordenadamente? Contemos todos xuntos. Veña, intentémoslo entre todos. A ver se así o conseguimos. Xa! 7, 23, 12... Que patéticos. Nunca daremos chegado a 60. Eu non me esforzo máis. Penso seguir cambiando de minuto cando me pareza ben. Xa, o resultado será que estaremos eternamente despistados. Viviremos fora da exactitude do tempo. Non sabemos contar, pero sabemos... Dar reviravoltas. E pincha carneiros. E tamén podemos poñernos vermellos como a tomates e soltar un sonoro Non, non e non. Nunca andades en hora. Sodes incorrixibles. Fora, idevos agora mesmo da nosa tenda. Uns despertadores que non saben andar en hora non serven para nada. Pero... fai frío! Frío! Enos igual, fora. Que soiños estamos. Podemos quedar con vostede para facer horas campás cada vez que a luz se acenda? Señora Farola, por favor, respóstenos. Todos queredes quedar comigo? Queredes? Pois non, fora de aquí, trauma! Eu necesito que timbredes para que a miña luz se faja notar. Sí, fora de aquí! Hola, señora Caixa de Correos. Chove. Nunca andamos unha hora, porque non
Pois sabemos contar. Pero sabemos cantar como sílganos. Tilín, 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 tilín. Podemos quedar con vostede para facer soar as nosas campás cada vez que alguén guinde unha carta no seu interior? Sintóvolo moito, prezados amigos. Seríades unha boa compaña, sen dúbida, pero xa ninguén guinda cartas na miña barriga. Antes enchíanme hasta enriba, pero iso era antes, agora estou baleira. Ni unha soa carta en 3 meses. Non podo deixar que fiquedes comigo. Aquí non faría de soar as vosas campás. Non é este o vosso lugar. Hola, señoras Villas. Nunca andamos en hora porque non sabemos contar. Pero cantamos como un xílgaro. Tilín, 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 tilín. Nunca andamos en hora porque non sabemos contar. Eso sí, pero cantar, cantamos como sílganos. Tilín, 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 tilín. Podemos quedar con vos cada vez que botades gasolina? Non podedes quedar. Non, non e non. Onde hai dous non caben 10 máis. Aquí hai 2 depósitos e 2 mañeiras. 2 villas. Non precisamos sirenas. Señor Cataventos. Hola, señor Cataventos. Non desveledes ao final. Si queredes saber como remata, pide o día 20 de decembro ao CEIP Figueroa. E agora, preparadevos para a terceira viaxe. Despois de derrapar polas rúas co carriño do bebé, Despois de circular polas rúas co carriño Polo menos unhas 200 por hora. Fantasma, a 200 por hora. Sí, a 200 por hora. Esquivando peóns, farolas e contedores do lixo. Despois de tentar inútilmente perseguir a luz da lúa, chegamos á casa. A nosa casa. Por fin poderemos. Non está. Desapareceron. Ei, quen non los colleu? como puideron facer iso? Que pasou? Os nosos chupetes desapareceron. Quen non los colleu? Levounos a lúa. Mentira! Como sabes que foi ela? Porque non chora, non chora. Non, por iso non é. Eu non creo que a lúa sexa unha ladroa. Eu tampouco. Buscamos por toda a casa. Sí. Nada. Neveira, tes ti os nosos chupetes? Que pregunta máis absurda é esa? Pero tes os nosos chupetes, sí ou non? Teño tomate, teño verdura, teño de todo, pero os vosos chupetes non. Mirade debaixo da cama. Debaixo da cama. Está Don Coello. Don Coelho, viu vostede os nosos chupetes? Sí, ten vuelos a lúa. E ti como sabes? Pois porque non chora. Lúa, tes ti os nosos chupetes? Teño, sí. Pois devólvenolo. Pide vos por eles. Non podemos, non temos as e non podemos voar. Mirad, esta noite
está no mar. Lúa, non nos faga rabear máis. Danos os nosos chupetes. Vide vos por eles. Non podemos, non sabemos nadar. E non somos peixes. Ollade, a lúa perséguenos. Estarnos anoxando moito. Pero moito, moito. Vide vos por eles, vide vos por eles, vide vos por eles. Lúa ladroa, déixanos en paz. Temos que asustala. Sí, temos que intentalo. Asustémola. Sí, damos un chouto moi alto e plantémonos ali esta mesma noite. Sí, fagámoslo esta noite. Preparados, listos, xa! Chegastes aquí dun salto. Chegamos, sí. Espera. E se queredes saber o final da historia, vide o día 20 ao Aceite Figueiroa. Pola mañá todo estaba en silencio. Cando nos erguemos, mamá xa marchara a traballar. Preguntámoslle a papá cando volvería, pero el díxonos que non sabía. Papá, vamos a facer as tarefas do fogar. Fregar. Foto! Lavar. Foto! Barrer. Foto! Colgar a roupa. Foto! Nós sempre botamos moito de menos a mamá porque... Mamá é fantástica. Conta as historias máis emocionantes. Mentres papá fregaba os pratos. Marchamos a unha carballeira, longe da nosa casa. Na procura dunha flor máxica da que nos falara mamá. Mamá dicíanos que aquela persoa que conseguise atopar a flor máxica Sería feliz eternamente. Nós queríamos regalarle a mamá e a papá para que fosen felices sempre. pero a distancia que había entre a nosa casa e a carballeira era moi grande. Había máis de 100 kilómetros. Iniciamos o noso percorrido en tren, pero xiña, ocorreu algo que nos xeou o sangue. Por fin! Por fin! Por fin! Quen és ti? Un ser estragado, un ser abandoado, un ser malvado. E vos, quen sodes vos? Fillas da fantasía. Amigas da luz. Compañeiras da maxia. Barbadas! Pero xa que vos gusta a fantasía, xoguemos un anaco antes de prendervos, cocervos e paparvos. Ti tes moi boa pinta. Antes de comerlos, prendelos e papalos, sí, deixanos contar a seguinte historia. Sigamos ca quinta parada do tren da fantasía.
xogo. Xoguemos! Sí, xa estamos xogando. Non, refiro máis xogar, xogar. Claro, xa estamos xogando. O que vos decimos é que queremos xogar. Ai, que pesada, xa vos dixemos que estamos xogando. Xa, pero iso non é xogar. Xogar. E dalle, sodes insoportables. Sí, teremos que construir unha muralla para non vervos. Nós o único que queríamos era xogar. Sí, que o pasarades ben e que disfrutarades. Pois xa o estades facendo, así que se facedes o favor, largadvos. Si, desaparecede da nosa vista dunha vez. Ei, pero despois xogamos no colexo. Non. Por que? Por que non? Pero por que non? Porque nos interesa moito máis este xogo. Que repugnantes. Xoguemos nós. Ei, vide, sei un sitio moi guai para xogar. Filliña, xogamos. Pero se xa estamos xogando, papá. Non, home, eu refírome a xogar. Claro, nós xa estamos xogando. Non, vos estades todo o día pendentes das pantallas. E iso non é bo. Por que? Mirad, todos os pais e todas as nais queren para os seus fillos a auténtica felicidade. Pois nós somos moi felices xogando coas tabletas e cos móviles. Non, as novas tecnoloxías proporcionan-nos intres de prazer e axúdanos na nosa vida cotiá e benestar, pero non nos dá auténtica felicidade. Sabedes o que vos digo? Cando queirades desfrutar de verdade, chamade. Ei, mociños e mociñas, xogamos. Pero se xa estamos xogando, mamá. Hoxe estades todos un pouco pesados. Sí, non nos deixan xogar. A ver, eu penso que sí que debedes de ter contacto coas novas tecnoloxías e saber manexalas. Pois entón, déixanos xogar. Déixame rematar de falar, non me deixaches acabar. Desculpa, mamá. Pero ter contacto con novas tecnoloxías e saber manexalas non significa estar as 24 horas do día con elas. Pero nós non nos damos tanto tempo. Botades demasiado e hai aventuras na vida máis interesantes que aquelas que aparecen nunha pantalla. Jo, mamá, ti sempre nos faz pensar moito. Cando queirades xogar comigo, só tedes que avisarme. Netiñas, xogamos. Pero se xa estamos xogando, avó. Como que estades xogando? Si estás todo o día cos narices pegados aí nas pantallas. Que non é para tanto, avó. Como que non o é? Vos pensades que por eso ides ser máis inteligentes ou máis felices? Sí. Pois estades trabucados. A felicidade non a ides a topar nesas cousas. Atópase noutros lugares. Hoxe todos nos botades a bronca. Pois pensade a ver por que hoxe todos vos botamos a bronca. Será que temos razón. Bueno, polo menos, se non queredes xogar comigo, polo menos xogade cos vosos compañeros e coas vosas compañeiras. De acordo. Pide. Aquí está o que trouxen para xogar. Queredes xogar agora con nós? Está ben, xoguemos. A historia xa rematará outro día. Nós agora imos descansar, pero antes vamos saludar. Ei, vide, xogade con nós.